Esta fin de semana volve a preferente para os equipos da comarca, que buscarán seguir sumando e avanzar na clasificación. Cidade de Ribeira, Puebla e Dumbría encaran 3 duelos decisivos con obxectivos claros: recuperar sensacións, manter a boa dinámica e escalar postos no taboleiro. Tras unha xornada chea de resultados de todo tipo, os equipos da comarca volverán a verse as caras na Liga da Preferente Futsal para intentar seguir ascendendo postos no taboleiro. O Cidade de Ribeira buscará seguir a senda da vitoria, tal e como pasou contra o Paiosa Collerros co enfrontamento contra o Victoria Club de Fútbol, afincado tan só uns postos por diante dos ribeirenses. Actualmente, os barbanzans atópanse 12º na táboa xeral con 14 puntos, e é que nestas últimas semanas obtiveron máis derrotas que vitorias, pero iso non os frea. Este domingo xogarán de visitantes no campo Grela 1 ás 4 da tarde. O equipo do Puebla, en cambio, agarda 2 postos por riba do Cidade de Ribeira, con 17 puntos, os cales buscarán ampliar contra o S de Negreira, os actuais líderes da Liga. No seu anterior enfrontamento tamén gañaron contra o Betanzos por 1-2, e esperan sacar as mesmas forzas para esta xornada. O partido, a diferenza que o de Ribeira, será como anfitrións no campo de Alta Puebla, o domingo ás 4 da tarde. No caso do Club de Dumbría, tamén xogarán como anfitrións e recibirán así aos sextos na clasificación, o AS de Sofán, o domingo ás 4:30 da tarde. No seu caso, a súa anterior xornada non estivo marcada por alegrías, e é que, por moito que intentaron, caeron contra o C de Lalín por 1-0 nun partido moi igualado. Agora atópanse 11º na clasificación xeral cun total de 15 puntos, coas esperanzas de obter e ascender cos 3 puntos do seguinte enfrontamento.